Sí, aí, aí. Bueno, realmente é unha honra e ademais eu teño lido algúns poemas na miña vida, pero nunca confeccionados, nunca artellados desta maneira. Por lo tanto, felicítovos porque é todo unha chega creativa e ademais recollo a idea e vou, eu tamén vou tratar de escribir cando nos xuntemos e idesme dar uns versos. Eu o único que vou facer é confeccionar o cartaz este. Eu creo que quedou moi ben. Vamos a ver, non ten título, é un poema sin título. A cinza soterrada que ardeu de antergas brasas para espantar os medos e o conxuro das meigas, todo o que amei voltou no soño a medrar. Prestixios esquecidos dos derradeiros vós, como un desfollado carabel sen sangue, na noite tan calada onde ti xordes. Perdóame nestes invernos entre a chuvia, porque o tempo desta anguria nos devalos vai queimando un pranto amargo, sesgando a xuventude como espadas. Unha escura lembranza estala nos orballos que aparecen entre a luz, e no fío das verticais estrelas degoradas polo vacío inmenso dun símbolo de estrelas, un acontecer de orballos lentos, un desacougo de aves polas ponlas, unha pálida luz nos ollos e nas pálpebras. Pinga. Pinga a pinga bebemos a mollada dozura, a tristeza que molla e nunca recala. Perfecto. Ademais, moi, moi vanguardista na tipografía, difícil de ler, pero moi bonito, eh? Un honor ler este poema.